provincia de Vilanova de Arousa. Eu chamo-me Eugenia Oliveira, son mariscadora e socia da Cofradía de Vilanova, levo 5 anos como mariscadora. Estamos aquí para facer unhas preguntas á miña compañeira. Podes presentar, compañeira? Hola, buenos días, sí, claro. Son María José, son mariscadora na Cofradía de Vilanova Pastoriza desde hai 5 anos. Moi ben. Vamos a empezar cas preguntiñas. Mira, que te parece, como valoras a tua experiencia como mariscadora? Pois, a verdad, bastante positiva, porque nos anos que levo, pois non conocía o interior deste traballo, desde dentro, sí que se ve desde fora, pero non tan cercano, e sí que é un traballo que me gusta, traballamos ao aire libre, non temos jefes, o noso jefe é o mar, bueno, sí, un traballo diferente que me gusta bastante, bueno, sí. Moi ben. Mira, e que tres valores destacarías da muller do mar? Bueno, en general, pois, traballadoras, poden traballar a baixa presión, porque temos unhas horas de traballo, o noso mar é o que nos empuxa, traballamos por objetivos para conseguir un tope, e aparte a generosidade, porque solemos compartir, así alguén lle sobra, en vez de sembralo, pois preguntamos se a alguén le falta ou pregunta se alguén necesita. Sodes moi unidas. Sí, moi unidas, sociables, Alegre, moi divertidas, sí, xa te contamos anécdotas, moi ben. Vale, estupendo. Mira, que máis? Que aconsellarías ás túas compañeiras para valorar o sector da muller marisqueira? Bueno, aconsellar é complicado, pero bueno, eu creo que formándonos, defendindo o noso traballo, uníndonos entre as diferentes agrupacións, os diferentes sectores, de a pé a flote, que podíamos facer máis. En general, pois, sí que se poden facer cousas, animarnos a colocarnos en postos directivos, sí, para intentar que se nos dé o noso traballo desde un nivel máis alto, que se nos valore máis. Esos valores, verdade, da sociedade. Precisamente quería preguntarte, ti consideras que as mulleres do mar estamos ao mesmo nivel cos homes do mar en canto ao reconhecemento social? No, todavía non é así. Non estás, No, o marisqueo a pé é desde moi antigo, sempre realizado por a maior parte por mulleres. Ahora mismo tamén somos máis mulleres que homes, é verdad que van entrando homes, nos apoyamos moi ben, queremos tanto vas a traballar homes e mulleres, pero sempre se reconoceu os mariñeiros, os flote, pescadores, en general sempre se fala dos homes, pero das mulleres non falades tanto. Pois non fala, que somos como unhas colaboradoras, que non... Estamos en segundo posto, non? Segunda línea. Perdón, que se me vais a mascarilla. Mira, vale, e para terminar a última preguntiña, que melloras crees que necesita o sector do mar? Creo que bastantes. O sector do mar dentro do marisqueo que trabalha? Sí, no marisqueo a pé. Pois a verdade é que durante estes últimos anos xa mellorou bastante, pero vamos moi lentamente, ahora se nos considera unha profesión, pero penso que non se necesita bastante máis, queremos ter un sueldo digno todos os meses do ano, non solamente unhas 20 horas, queremos poder vivir exclusivamente este traballo, porque a maioría das nosas compañeras teñen o seu traballo, porque non nos dá para vivir. Ahora na vendimia, ahora que este lugar, por la zona do Solés, pois hai moitas viñas e moitas compañeras pois fan a vendimia. A vendimia, tedes que complementar a vosso traballo, non? Entonces, pois, en ese sentido, en outros que seamos máis reconocidas, que comentabas antes, pois queda moito. Como se pode facer? Pois, promoción, fomentando nas redes sociales, por exemplo, non? Nas redes sociales, para que se os conozca, para que se vexa este traballo. Dar ideas, compartir ideas,
zonas, incluso se podían introducir especies novas, bueno, esto tendría que haber los biólogos, pero anteriormente a Japónica no había nosas playas, que nos está dando traballo todo o ano. Entonces penso que sí, por exemplo, esta misa, a misa bruxa, Bicuda, hai moi pouco nestas playas, é unha misa moi barata. Yo, claro, non nos compensa vir cargadas con unha misa que vale €1. E que me podes decir da China? Tendes viveiros de China? No, esa é outra cosa que se podría facer, porque esa é unha especie autóctona, propia de aquí, é riquísima, o sea, está moi valorada, cara. Entón, si Costa moito a China, non? Sí, Facer un viveiro dela sí, é máis cara porque hai menos cantidad. En cambio, é de boísima calidad, se podía facer viveiros de China. Claro, como conseguir a semilla? Necesitamos axudas, necesitamos a Xunta da Diputación, claro. A Xunta é, digamos, que a nosa tutora, que o sector tan importante que é o sector do mar, pois necesita máis axudas, pagamos moitos impuestos. Entón, pois, bueno, pouquinho, para así que pouquinho que se vamos conseguindo melloras por parte da Xunta e dos organismos oficiales, verdad? Sí. Vale, moi ben, pois nada, despedir esta entrevista, dándolle as gracias a minha compañera Mar José polas súas opinións, esperando que haya sido de seu agrado, nada, pois esperamos volver a facer outra nova entrevista en outra nova oportunidade. Gracias. Gracias.